Pois, moitas grazas, Ana. Estamos no fío histórico. Ana Romero falou das tensións previas anteriores a 1905 e estas tensións ideolóxicas, tamén persoais, continúan e entón, precisamente dos conflitos, logos e limitacións nos primeiros anos da Academia, de 1905 a 1923, é do que nos vai falar Emilio Xosé Inso. Boa tarde. Por pura educación agradezo moitísimo a honra de poder participar neste acto e facelo en compañía de 4 persoas que lín e das que prendín. Entón, nese sentido, é un privilexio. Estruturei esta intervención que ten detrás un relatorio que no seu momento se publicará, onde irá todo o aparello crítico e de citacións, etc., necesario para sustentar algunhas das ideas que vou expoñer con brevidade. Dividino, digo, a efectos casi meramente expositivos neses 3 apartados que se suxiren no título, non? Conflitos, logros e limitacións. Nesta exposición vou intentar finxirme a ese esquema, adiantando xa que no apartado de logros hai 2 subepígrafes e no apartado de conflitos 9. O cal xa pode dar un pouco idea de por onde van os tiros, verdad? Bueno, a Fundación da Academia Galega, de facto no ano 5, de Llure no ano 6, máis dun cuarto de século despois de que Lamas Carvajal escribise en verso algunhas das súas 10 cartas para os gallegos reivindicando a necesidade de que o país necesitaba fundar unha academia, dicir el, que faría o limpa fixa e da esplendor gallego, ou de que Aureliano Xosé Pereira reivindicase xa no ano 1886 a súa formación, pois cando se funda esta academia, o esforzo organizativo, humano, mesmo técnico, está feito contra vento e maré, nun contexto de hostilidade, de adversidade, nun período histórico que é como o debalo dunha maré españolista furibunda e obcecada que é a Guerra de Cuba, o desastre do 98, e significa, en certo sentido, a culminación dun proceso de articulación dun movimento regionalista no país que ten logros moi limitados. Nese proceso, nese intento de posta en pé de erguemento dun movimento político de reivindicación da identidade e dos dereitos do país, aparece efectivamente nun lugar central a figura de Manuel Murguía como teorizador, mas tamén como líder de algunhas entidades que, sin ser exactamente partidos políticos, anuncian o que vai ser o xurdimento de forzas políticas propias, a Asociación Regionalista, a Liga Gallega, dunha publicación emblemática neste período intersecular, que é a Revista Gallega, dirixida por Galo Salinas, dun proxecto de teatro galego en galego, que é a Escola Regional de Declamación, de actos de cargado valor simbólico como a inauguración dun monumento aos mártires de Carral, e dun grupo de traballo onde hai uns lazos humanos, afectivos, fraternos moi fortes, que explican tamén moitas das dinámicas que imos explicar, que é a chamada Cova Céltica, a librería de Carré, onde departen, debaten, discuten, proxectan eses membros dese cenáculo, Teta Manci, Carré Aldao, Martínez Salazar, ás veces, o propio Murguía, Eduardo Pondal, etc. A Academia viña poñerlle o ramo, diríamos, a todo este intento de articulación do país. E era, ou quería ser, en orixe, promovida desde Cuba, desde a Asociación Iniciadora e Protectora da Academia, onde estaban Curros, Fontela, Chané, Armada Teixeiro, etc., quería ser un símbolo do país. E a nós isto pode nos parecer hoxe unha cuestión secundaria e baladí, pero se a contextualizamos no seu momento histórico, ten unha importancia decisiva. É que Galiza non existía.
había 4 provincias, con cada súa diputación provincial, e había un goberno en Madrid, pero Galicia como tal, como ente, non existía a ningún nivel simbólico, institucional, representativo, mesmo cultural. De maneira que cando o grupo de Cuba delega en Manuel Murguía e os seus máis estreitos colaboradores a responsabilidade de pôr en marcha a Academia, o que está pedindo é que Galicia teña unha institución representativa, non efectivamente democrática, porque non vai ser electa en comicios libres, con voto directo, secreto e intransferible, pero sí unha representación do seu idioma, da súa cultura, da súa historia e, polo tanto, da súa identidade. Nun momento histórico, insisto, en que esa identidade molesta a borracheira, diríamos, político-ideolóxica que sucede ao desastre do 98. Non hai que esquecer que xusto no momento en que este núcleo regionalista galego está intentando crear esta institución representativa da identidade do noso país e dos seus dereitos, ergo, está xurdindo tamén no ámbito da cultura española, da cultura de ámbito español propiamente dita, esa xeración que chamamos do 98 que vai colocar en Castela o núcleo da esencialidade de la patria única, común e indivisible. Pero esta academia, nada máis acabada de fundar, vai sufrir un acoso, eu diría que sistemático e continuo. Estoupa a polémica, en teoría, por 4 desacordos ou por 4 discrepancias de algúns sectores, pero todo se resume nun único desacordo de fondo, que é que molesta a existencia dun órgano, dunha entidade representativa do idioma da cultura do país. Uns están en desacordo co método elixido para designar os numerarios. Outros están en desacordo con que Manuel Murguía teña plenas potestades presidencialistas, diríamos hoxe, para facer e desfacer. Outros non teñen claro para que serve esa nova entidade. É de lingua, é de historia, é para facer un boletín, un dicionario, unha gramática e nada máis. Vai ter, diríamos, algunha outra utilidade ou proxección. E, sobre todo, vai ser unha plataforma para que o regionalismo galego finisecular teña un escaparate, diríamos, onde seguir construindo as bases teóricas, o discurso público que reivindique a lingua e a identidade. Dúas figuras destacan nesta hostilidade absoluta para esta academia acabada de fundar. Unha é o erudito pontevedrés Celso García de la Riega, que está en contra da academia porque está, cree el, en mans do regionalismo e do celtismo. E desde o punto de vista historiográfico, Celso García de la Riega nega o celtismo, está totalmente en contra desa interpretación do noso pasado remoto, e desde o punto de vista político é profundamente antirregionalista. E secunda a Celso García de la Riega outro erudito, que hoxe seguramente é un nome que nos di moi pouco, pero no momento, no contexto, era unha figura de moito peso, porque era indiano, era rico, tiña gran conexión con moitas sociedades de instrucción, tanto en Uruguai como en Cuba como en Argentina, e, de feito, acabou sendo un dos grandes patrocinadores ou protectores de sociedades de instrucción como Viveiro e Socomarca. Por eso, tal vez coñezo ben o caso, refírome a José María Riguera Montero. Este sector bombardea a través dos seus múltiples portavoces de prensa en vilas como Viveiro, Mondoñedo, Lugo, Compostela, A Coruña, en prensa de Cuba, en prensa de Argentina, bombardea coas súas críticas e os seus ataques á academia e, sobre todo, á persoa de Murguía. E faino, ás veces, botando man, diríamos hoxe, de certos xogos suxo, non? Porque as acusacións que se fan a Murguía ás veces derivan do puramente político, ideolóxico, historiográfico, a cuestións casi, diríamos, de decencia persoal, non? Por exemplo, acúsano de que a academia é un chiringuito para Murguía, diríamos, vivir a corpo de rei a conta do entusiasmo patriótico dos emigrantes que cotizan na Asociación Protectora, non?
Esta campaña envolve moitos outros persoeiros, algúns deles con moita proxección na historia posterior do país, xornalistas como Venceslao Fernández Flórez, boticarios, xornalistas políticos como un mozo Antón Villarponte, poetas como Antón Noriega Varela e moitos máis. É unha campaña dura e é unha campaña que non ten éxito aparente porque a Academia resiste o embate e prosegue, pero sí que ten eficacia porque realmente desarbola un dos elementos centrais do proxecto de Curros e de Fontenla, que era crear unha institución que suscitase consenso no país, que fose un punto de encontro de sensibilidades distintas, non? De republicanos, federalistas, de regionalistas, de persoas que, sin ser ideolóxicamente galeguistas, tivesen certa querencia polo país, pola súa cultura, polas manifestacións. E esta, vamos dicir, ideal Academia Galega como punto de encontro da sociedade galega arredor do idioma, dos seus símbolos, etc. Esta campaña inicial, que dura prácticamente 1906, 1907 ata 1909, son os últimos estertores, pois realmente dinamita o achegamento dunha parte considerable da opinión intelectual de Galicia a esta nova institución e fai que haxa, diríamos, xente que quede nun plano remiso, que non teña claro se teñen razón, non teñen razón nesas críticas, etc. É dicir, detrae unha parte bastante considerable do entusiasmo ou da ilusión que inicialmente se podía ter. Destapou esta primeira campaña de hostilidade á Academia a gran fantasma. Era a fantasma do separatismo. Volvemos a ter que ter en conta o contexto histórico. Nos anos de 1906, 1907 e seguintes, en Cataluña estáse producindo unha transformación do panorama político sin precedentes na historia do Estado español. É o momento en que o catalanismo é capaz de organizar plataformas políticas que van lograr en comicios legislativos que de 43 representantes, 41 leven a etiqueta de regionalistas. E van plantear cuestións como a creación dun ente pan-catalán, un ente unitario do país, que se vai traducir no ano 1913 na aprobación polo goberno de Eduardo Dato da Mancomunitat de Cataluña, pola fusión ou pola representación das 4 diputacións provinciais, das 4 provincias centralistas, nun órgano, diríamos, supra. Polo tanto, en Cataluña está abríndose un debate que chega aos nosos días, non teño que explicalo, sobre a propia Constitución, sobre o propio modelo de estruturación política do Estado español. E nese cuestionamento, efectivamente, a acusación máis utilizada e máis fácil foi sempre a votar a Pauliña contra os que cuestionaban o Estado centralista, unitario, monárquico e tal, son separatistas. Como dicía Castelao, son máis ben eles os separadores, pero na época está o debate aí. E é curioso repasar o boletín da Real Academia Galega nos seus primeiros tempos porque prácticamente non hai intervención pública nin por parte de numerarios que ingresan, nin por parte de directivos da Asociación Protectora e Iniciadora da Habana, nin por parte dos propios Carré, Murguía, etc., onde non se faga unha declaración expresa de arrenejo te demo do separatismo. Hai un interés, diríamos, manifesto por parte dos directivos da Asociación Protectora e da propia Academia Galega e dos que ingresan nela de deixar ben claro que la patria grande é España e nós estamos aquí por la patria chica. No texto achego moitos destes discursos e moitos destes fragmentos, pero pode valer como exemplo o que di o presidente da Asociación Protectora da Habana, Ángel Barros, en setembro de 1910, nun acto de homenaxe á memoria de Curros Enríquez, e di: «No es la Real Academia Gallega, como afirman con piadosa, entre aspas, intención sus naturales enemigos,
Ninguna desas instituciones tenebrosas que, so pretexto de perseguir un fil cultural, ampare bajo su sombra protectora intentos fratricidas, desintegraciones político-sociales. No es la Academia Gallega, para decirlo en otros términos, ninguna de esas corporaciones tildadas de separatismo, cuya existencia constituye una preocupación y una amenaza constante para los hombres de orden que cifran y fundamentan sus amores patrióticos en el intangible a la patria común, a la patria grande. No es tampoco la Real Academia Gallega ningún centro docente que sienta cátedra con la única, suliñado, con la exclusiva, tamén suliñado, mira de divulgar nuestro riquísimo idioma peculiar propio para desterrar, suplantar u oscurecer el non menos ricos nacional, el habla sublime de Cervantes. Murguía coídase moito de non significarse públicamente no apoio á plataforma que nos anos 6 e 7 xorde en certas áreas do país para facer unha fusión anticaciquil de agrarismo e regionalismo. Refírome á Solidaridade Gallega. Cuídase moito de aparecer vinculado, respaldar públicamente os actos. Esta campaña é importante na historia da reivindicación do noso idioma, porque, se lembran, é Lugris Freire, en Betanzos, quen emprega por primeira vez nun acto público desta índole o idioma para falar ás masas que constituen a reserva, diríamos, da lingua, verdad? Barreiro Fernández, tan admirado e xa citado aquí varias veces, interpretou no seu momento que a batalla vivida ao comezo da fundación da Academia fíxolle ver a Murguía que non podía converter a Academia nun reduto de regionalismo político. E dai que procurase escapar ou fuxir por todos os medios de que houbese motivo para lanzar contra a Academia esa acusación. Nós, humildemente, temos unha lectura un pouco diverxente da do profesor Barreiro, porque, ao final, probablemente Murguía botou esa conta, pero o remedio que ideou foi peor que a enfermidade. E refíreme ao feito de que, para non espantar da Academia os que non eran regionalistas, abriulle o portelo aos antirregionalistas e, co paso do tempo, cando el, octoxenario, xa non tiña folgo para rexer e dirixir a Academia, acabaron, por decirlo así, tomándolla por dentro. E iso é o que explicaría que, a partir da morte de Murguía, todas as seguintes presidencias, a de Martínez Salazar, a de Ponte Blanco, a de Eladio Rodríguez, fosen un período onde a Academia defraudou profundamente aos sectores que no país, arredor das Irmandades da Fala, puxeran xa clara e explícita unha reivindicación da normalización de usos do galego, do final da discriminación legal do galego en tantos ámbitos da sociedade. Ou sexa, que se Murguía legitimamente e con toda a boa intención do mundo, o que quixo foi, como dixo Barreiro, crear unha carcasa protectora arredor da Academia, introducindo numerarios que nin cultivaban o galego, nin apreciaban a lingua, nin tiñan unha trayectoria intelectual mínimamente, diríamos, solvente para ser numerarios, se o que quixo foi protexer a Academia, ao final realmente o que provocou foi que ese segmento se fixese, diríamos, coas rendas da Academia e acabase inutilizándoa para esas finalidades claramente galeguizadoras e claramente simbólicos representativas para as que fora creada no seu momento por Curros, Fontenla Leal e o propio Murguía. En todo caso, é moi significativo, na miña opinión, que cando xorden as Irmandades da Fala e hai, despois dun primeiro momento de certa sintonía, incluso no persoal, a Irmandade da Fala de Coruña fúndase no propio local da Academia, en Rego de Auga, no número 38, e hai unha ósmose entre Lugrís, Carré, Florencio Bamonde, é dicir, os vellos combatentes da Cova Céltica, os numerarios que participan na Irmandade, ao pouco tempo, esa sintonía ou esa armonía inicial comeza, diríamos, a quebrar, porque non podía ser que cando as Irmandades estaban reivindicando que había que usar o galego sempre e en todo lugar, a Academia, no seu boletín, nas súas actas, nos seus actos públicos, incumplise, diríamos, esa
obriga elemental de reivindicación do idioma. Paso a outra polémica, esta intestina. É a polémica arredor da ortografía e do dicionario. Como sabedes, o proxecto do dicionario da Academia foi un fracaso no sentido que entre 1913 e 1928 só se deron publicado unha vintena de cadernos aproximadamente e acabou na letra C na palabra cativo. Tuveron que ser outros, Leandro Carré, Filgueira, Tobío e outros mozos do seminario a través del pueblo gallego, os que creasen esas obras de consulta, eses dicionarios prácticos para que os cultivadores do galego, os curiosos e os amantes do galego tuvesen un dicionario de consultas. Se pola Academia fose, pois realmente esa necesidade non estaría coberta, non estivo coberta. Pero, ademais, o do dicionario e a ortografía en que debía redixirse ese dicionario foi motivo de discrepancias e de parálise na propia Academia. En 1908 colocáronse 3 preguntas na sesión correspondente da Xunta Directiva da Academia. Que ortografía había que empregar? A etimolóxica ou non? O dicionario tiña que ser un dicionario galego ou galego-castellano? E, por último, cales e cantos eran os signos ortográficos, enténdase as grafías que había que empregar e os acentos. Bueno, no ano 9, 1909, en abril, a sesión correspondente aproba que o dicionario vai ser etimolóxico, que vai estar redactado en castelán. E a razón que dá é, diríamos, absolutamente sorprendente, teniendo en cuenta que su uso no ha de ser exclusivo de los gallegos, sino también para facilitar a todos el estudio y conocimiento de nuestra lengua. Vale? É un bo argumento, sobre todo se non tes en conta que, despois dun dicionario galego en galego, podía haber unha versión do dicionario galego-castelán. Pero, como vedes, anteponse esa subalternidade do idioma galego ao castelán na elaboración do dicionario. E a partir de aí, todo foron problemas internos sobre como se recopilaban as papeletas, quen era o encargado de ordenalas, clasificalas, etc. etc. Eso acaba provocando conflitos de César Bamón de Lores coa comisión encargada, etc. etc. Outra polémica, a galeguidade e españolidade de Cristóbal Colón. Desde Celso García de la Riega e o seu Colón español, moitos intelectuais galegos, sobre todo en América, tiñan o prurito ou tiñan o desexo de que isto ficase demostrado porque lle daba unha nova honra, diríamos, a Galicia dentro do proxecto da unidade nacional española. Eladio Oviedo Arce, un sacerdote académico, fai para a Academia un informe en outubro de 1917, que se publica no boletín, no número 122, que é absolutamente demoledor coas teses de García de la Riega. Non só polo que despois algúns quixeron revisar. Oviedo non só di que os documentos orixinais están retocados pola man de García de la Riega, senón que Oviedo demostra que ningún dos Colón que aparecen citados nos documentos pontevedreses ten nada o máis mínimo que ver con Cristóbal Colón e coa descendencia de Cristóbal Colón e cos antepasados de Cristóbal Colón. Pero a Academia non se lle fixo caso. Quen lea con detimento o informe do Oviedo verá que é riguroso, científico, con coñecimentos paleográficos, diplomáticos, é dicir, unha maravilla de informe. E, sin embargo, despois de que o publicase a Academia, Ramón Marcote, Enrique Zar, Rafael Calzada, Álvarez Limeses, Constantino Horta, Fortunato Cruces, Riguera Montero, Jaime Solá, centos a predicar Colón era gallego, Colón era gallego, Colón era gallego. Ad maior en gloria en Hispania, claro. E o momento decisivo en que a Academia embarra, en que a Academia perde moita da legitimidade que tiña a ollos dos máis decididos defensores da lingua, que eran casi todos eles, ou moitos deles, ao tempo socios das Irmandades da Fala, é o congresiño que lle chamou a nosa terra. É a fundación na Coruña, por parte ou por iniciativa do que fora alcalde Manuel Casas Fernández, que na posguerra acabara sendo presidente el mesmo da Real Academia, Picorete, chamábanlle os nacionalistas por mal nome, esta iniciativa de crear
un Instituto de Estudios Gallegos na Coruña e de absorber prácticamente un núcleo central de académicos numerarios para este novo instituto. De maneira que a nosa terra escribe, alerta, de que con esta nova institución a Academia está de máis. E se os propios membros da Real Academia Galega desembarcan en masa no Instituto de Estudios Gallegos, entón para que sirva a Academia? Que sentido ten? E cal era a gran diferencia? Pois seguramente ninguna, no sentido de que a Academia usaba o castelán, o Instituto usaba o castelán. A Academia tiña un enfoque máis ben arqueolóxico pasatista, e o Instituto tamén. Pero claro, na Academia aínda había algún representante do regionalismo, nacionalismo, mentres que no Instituto de Estudios Gallegos esa presencia quedaba absolutamente barrida e obviada. Outra polémica. Estou rematando as polémicas e estou rematando tamén a intervención. Os ataques de Manuel Antonio de Cebreiro no manifesto máis alá ás ras da Lagoa Académica, pero deso non vou falar porque estando a xeitos na mesa sería pecado de presunción de vanidade pola miña parte, querer contarvos nada do manifesto máis alá que non teña dito, explicado por activa e por pasiva o profesor Axeitos. Unha última polémica. A morte de Murguía, o seu peculio documental, pasa a mans de Gala, da súa filla Gala, casada con un matemático madrileño chamado Pedro Izquierdo Corral, que non tardou en tomar algunhas decisións que a Antón Villarponte e a Xosé Lestamés lle pareceron estarrecedoras. Por exemplo, vender unha parte da biblioteca de Manuel Murguía. Por exemplo, impedir que a Casa Cervantes editase unha escolma de unha antoloxía da poesía de Rosalía vertida para castelán da man de Álvaro Cebreiro e Fernando Maristán, por discrepancias no que había de cobrar, por cuestións crematísticas logo. E así, na prensa, durante os anos 23-24, Antón Villarponte e Lestamés machacan unha e outra vez a actitude, diríamos, impresentable deste xenro de Manuel Murguía, que en vez de procurar a divulgación e a conservación íntegra dese patrimonio de Rosalía e de Murguía, pois o que fixo foi, diríamos, botar pedras nese tellado. Os logros. Acabo moi rápido cos logros. Están máis explicados no relatorio, pero a biblioteca. Desde o minuto 1, a Real Academia fíxose depositaria dun fondo bibliográfico e hemerográfico documental que os que o temos consultado moitas veces sabemos que é dun valor extraordinario. Se non chega a haber Academia no ano 1906 e non chega a haber ese prurito de ir xuntando toda a produción bibliográfica que aparecía e comprando coleccións de periódicos do século XIX, etc., etc., pois partiríamos ou teríamos hoxe lagoas, verdade, nese aspecto, pois moito máis grandes e moito máis terribles das que, por desgracia, existen. E o boletín. O boletín da Academia foi moi criticado polas Irmandades por esa incoherencia lingüística. Hai máis artigos en portugués e en francés no boletín da Academia entre 1906 e 1923 que en lingua galega, de autoría. E prácticamente a única presencia do galego aparece na sección folclore, de folclore, cantares populares, refráns, adiviñas, etc., etc. Pero é valioso como material de consulta. Non está exento de contributos relevantes. Estou a pensar, por exemplo, na historia do xornalismo galego que escribe Carré, en todo o tema das liñaxes, os coengos, os colexiais de Fonseca de Pérez Constanti, nos artigos de numismática de arqueoloxía de Martínez Salazar, e moitos artigos de temas históricos, etc., etc. Remato, limitacións. A primeira, financieira. Calle a alma aos pés a calquera investigador e investigadora cando comproba ou bota, diríamos, unha mínima visual as contas da Academia, que están publicadas periódicamente no seu boletín. Hai momentos en que o balanzo entre ingresos e gastos sitúase en cifras tan astronómicas como 30 pesetas de superávit, 40 pesetas de superávit. O Ministerio de Bellas Artes, de Instrucción Pública de Bellas Artes, subvencionaba nese momento a Alcover para que fixese un dicionario de catalán
con 25.000 pesetas ao ano. E a Academia Galega ingresaba en torno ás 2.000, 3.000 pesetas entre algunha subvención, algún donativo e o que viña de América, de Cuba e despois tamén de Argentina, e gastaba en local, en imprimir o boletín, en facer o dicionario, en coroas para homenaxes a curros, etc., alrededor de 2.500 e tal. De maneira que nos anos 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, que mire as contas da Academia verá que vivían ao mínimo e que realmente non se lle podía pedir moito máis a unha institución que non tiña realmente de onde sacar como financiar proxectos, nin que quixese. Bueno, unha cousa que me interesa para rematar. Murguía era un ancián cando a Academia botou a andar e cada ano que pasaba Murguía era máis velliño e estaba máis limitado. Eu creo que este carácter crepuscular que ten Murguía como presidente da Academia influiu e non positivamente no propio traballo da Academia. Por exemplo, a Academia empezou sendo itinerante e desde o 1911 que foron a Viveiro a celebrar o centenario de Pastor Díaz, pois xa deixaron de itinerar. Xa se coruñesizaron, se me permite a expresión, na Coruña. Non? Ou, por exemplo, que tuvese moitos escritos no boletín dedicados a facer necroloxías. Ten tamén traballos de investigación, o Murguía final, pero sobre todo é un gran redactor de necroloxías, non? Porque lle van morrendo realmente todos os seus amigos e compañeiros. E iso dalle unha tonalidade lúgubre, fúnebre, a moitas páxinas do dicionario e, de alguma maneira, creo, contamina subxectivamente ou psicolóxicamente o propio labor da Academia. Non? Parece que chega un momento en que somos como o grupo de discípulos de Murguía que estamos esperando a ver cando este velliño entrañable se apaga, verdad? Como unha vela, en vez de ter un presidente full time, non? Executivo e con pulo. E varias cousas que me chamaron moita atención no repaso que fixen. Que importancia podía ter chamarse Real Academia Galega nunha cidade como Coruña de 1906 e seguintes? Un bastión do republicanismo en España. Outra pregunta. Por que Manuel Murguía, que correu a facer correspondente a Teófilo Braga, a Leite de Vasconcelos, a Carolina Micaelis, a crema da intelectualidade portuguesa que tiña vínculo coa investigación e co propio país, que eran filo-galaicos, por que non dixo nada cando un dos seus grandes colegas portugueses, don Teófilo Braga, accede á presidencia da República en Portugal en 1910? Tamén por precaución, non fose que a xente interpretase que a Academia se facía republicana na monarquísima España. Outra, canto pesou a Academia na divulgación do himno de Pondal e Veiga? A miña resposta ou a miña intuición, visto o boletín e os actos da Academia, é moi pouca. Houbo que agardar aos coros, a Toxos e Froles, a Derruada, a Cántigas da Terra, para que realmente o povo coñecese esa peza musical ou poético musical e empezase a vivir como himno galego. Nos actos da Academia ou non se interpretaba ou se interpretaba, e isto chamoume moitísima atención, era en un reverencial silencio. O sea, non cantaban. E remato. O gran problema final da Academia é que, cando naceron as Irmandades, quedou de manifesto o desenfoque, chamolle así no relatorio, que a Academia estaba cometendo coa causa da lingua. Defendíase o galego, nuestro dulce idioma e nuestro bello dialecto, pero non se usaba. Nin nas actas, nin nos actos, nin na produción científica. De maneira que hai como un abismo que se vai abrindo entre aquelas persoas que comprenden que a causa da lingua galega non é só o seu prestixio, non é só se está inzada ou non de castelanismos e barbarismos, senón que a causa verdadeira da lingua galega é que floreza e que viva, que permaneza en labios do povo, de todas as clases sociais, de todos os sectores sociais. E a Academia de Murguía entre o 6 e o 23, e a Academia que veu despois ata a guerra, e incluso poderíamos falar de outros períodos, non foi capaz
de facer unha aportación decisiva que cambiase, diríamos, as tornas desde a alícuota que lle tocaba, que tampouco era a responsabilidade enteira. En ese sentido, teño relatado no libro de A Nosa Terra é Nosa, a Xeira das Irmandades, os moitos continuos desencontros entre un sector das Irmandades da Fala e un sector da Academia Galega arredor desta cuestión do uso e reivindicación social da lingua, da coherencia, diríamos hoxe, entre o discurso e a praxe. E seguramente, con esa gran hipoteca, marchou Murguía deste mundo e os continuadores da Academia tuveron que, de alguma maneira, afrontar novas polémicas, novos desencontros, novas insuficiencias, novos conflitos e limitacións que xa quedan un pouco lonxe do marco que me puxen e do tempo que dispuña que xa me pasei. E disculpade os compañeiros da mesa.